A min estes 4 anos pareceme que marcaron un antes e un despois na política autonómica de Galicia, porque ante todo democratizouse a vida política, é dicir, tivemos un presidente que compareceu sempre no Parlamento, fixéronse 53 leyes, se non me equivoco, algo insólito hasta ese momento, non? É dicir, convertirse o Parlamento no centro da política autonómica, como ten que ser, que é onde está representada a voz de todos os cidadáns galegos. Despois, valoro moi positivamente, sobre todo, a labor da Consellería de Traballo, porque, bueno, é unha consellería de nova creación que eu considero moi importante e necesaria, polo que se refire ao colectivo xuvenil, que é ao que pode estar o máis preto, reduciuse o paro xuvenil nun 33%. Máis negativamente, teño que decir que votamos de menos, e, ademais, Xuventudes Socialistas foi bastante crítico con eso, unha política de vivenda máis activa, sobre todo, na promoción da vivenda pública. Estou a favor da liberdade, de respetar a liberdade individual de cada persoa ante todo, e das mulleres, e como muller, estou a favor do aborto, de que cada un pode facer co seu corpo o que lle dé a gana. Creo que habería que ser prudente cos prazos que se establecesen, pero estou a favor de que cada muller poida decidir sobre o que quer facer co seu corpo. No relativo á eutanasia, tamén estou a favor, unha vez máis, da liberdade de cada persoa e do respeto á dignidade ante todo, e que penso que cando unha persoa chega a unha situación na que quere decidir non seguir vivindo, que debe respetarse a súa dignidade, a non querer seguir mal vivindo. Penso que é fundamental que desde as institucións e desde a administración pública defendamos a nosa cultura e, en consecuencia, a nosa lingua, que é o galego. Está moi ben que se aprenda en castelán, pero tamén en galego, as dúas cousas. Penso que son dúas linguas cunha orixe común, ademais, que poden convivir perfectamente en armonía, e que todos os galegos e galegas debemos saber galego, e que deben seguir fomentándose políticas para que o galego perviva e se utilice se normalice máis no día a día na sociedade e na educación, por suposto. Eu creo que o anteproxecto da Lei de Drogas e a futura Lei de Drogas require dun gran consenso social. Creo que ten que ser algo moi falado, tanto cos colectivos xuvenís, como recolle tamén o tema do viño, co colectivo do vinícola, sobre todo, creo que iso é o máis importante, que sea moi consensuada. Eu creo que ningún plan de xestión de residuos é a panacea, e ningunha das opcións que hai para xestionar os residuos nin en Galicia, nin en España, nin no mundo é a panacea. Eu creo que o perfecto é que se consiga compatibilizar todas as opcións. Eu sei que Sogama no seu día, efectivamente, non tuvo demasiada oposición no noso concello. Sogama é unha cousa que para o meu pobo, desde o punto de vista do emprego, foi moi beneficioso. Penso que o plan, Sogama non é perfecto, Sogama tense que complementar que as opcións que xa están no plan de residuos está a compostaxe, está a incineración, que eu creo que hai que un pouco entre todos conseguir que funcione. O tema é que Sogama agora mesmo non dá abasto. É dicir, tamén creo que é moi importante a cuestión da educación ambiental para que tamén a reciclaxe, que é algo moi importante, moi positivo para complementar a incineración, que funcione ben. Iso está tamén na conciencia individual de cada cidadán. Temos que conseguir tamén a través da educación ambiental que a xente colabore activamente ca administración. A administración sola non pode solucionar o problema dos residuos en Galicia. A hora de aventurar os resultados, eu que vou dicir? Que me gustaría que, quero, creo, confío en que os galegos pensen que o PSDG-PSOE debe ser a opción maioritaria en Galicia. Conseguir chegar á maioría absoluta para min sería o ideal, poder seguir consolidando o que se fixo durante estes 4 anos. Eu creo que durante estes 4 anos, ademais de facerse moitas cousas, sentaron as bases para poder facer máis adiante moito máis. Entón, para min o resultado ideal sería a maioría absoluta do PSDG-PSOE en Galicia.